Andrea Pousa Guerreiro, 32 anos, millennial, cantante e actriz. A música é a linguaxe universal, igual que o galego, que lle permitiu a Andrea espallar o seu talento de xeito internacional. Non imagina cantar sen facelo no seu idioma nai. A mí o galego abriu as portas en Portugal, en Angola, en Cabo Verde, en todos os países lusófonos. Non me imagino non cantando en galego, o sea, que sí que canto en castelán e canto en outros idiomas sen ningún problema, pero é como que algo en galego teño que facer. Somos nós mesmos, os galegos, os que nos pomos impedimentos a hora de sair. Sabes, porque dicen, ai, onde vas cantando en galego? Lo que sei, en México, por exemplo, non? Onde estreei tres sinxelos en México, e me dicen así, onde vas a México cantando en galego, que alá non che entenden? Pois todo o contrario, a xente de México estaba encantadísima de escoitar a unha cantante galega española cantando nun idioma que para eles é como algo exótico ou algo diferente, algo que non coñecen.